Bueno, o Barriga Verde é un referente para aquí, para os sanmartiños, sobre todo os veciños máis veteranos daqui da Rúa de Francos. Nestes últimos anos, pois, se fixeron varios traballos de recollida oral, evidentemente casi todos os veciños maiores lembran a figura do Barriga Verde, da barraca, das representacións que facían, e un pouco incluso o teatrillo que facían, non? Era un referente no sanmartiño de moitos anos, sobre todo os anos 40 e 50 lembran a maioría das persoas maiores. E tamén, nos últimos anos, varios investigadores que pasaron polo arquivo, González Reboredo, etnógrafos de certa relevancia, tamén dan conta destas testemunhas e un pouco como unha das figuras importantes, un pouco da esencia da feira do San Martiño que tiña que estar presente en esas feiras. Son recollidas orais que nos, eu falo, por exemplo, de Ernestina, de Marusa, de Alcira, dos veciños de José, veciños daqui que lembran evidentemente todos os anos polo San Martiño e disfrutar moito, que de nenos parece ser que era unha das atraccións que máis éxito tiñan entre a xuventude daquela época, dos anos 40 e dos anos 50. Nada, que eu alégrome dar parabéns á Asociación Morreo Demo, a compañía Viravolta, por este traballo en recuperar o títere tradicional e oxalá seguiades vindo moitos anos aquí a feira, porque sempre é unha ledicia veros por aquí. O do Vic, pois mira, levamos moitos anos, creo que San Martiño ten méritos máis que de sobra para que sexa declarada a festa de interés turístico. Nos traballamos para documentar non só a antigüedade, sino tamén o propio escenario da feira como un referente, porque creo que as feiras históricas e tradicionais que quedan en Galicia é a única que queda sin declarar festa de interés turístico e creo que máis de 500 anos de historia ben merecen este recoñecemento. E sabedes como está o campo da feira, ateigado de xente un ano máis. Por lo tanto, creo que é bastante lóxico que sexa declarada a festa de interés turístico. E grazas a vos polo convite.